Dende 1 de xullo, a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés traballa dende o Concello de Sanxenxo. Con esta decisión, a Xunta busca atender o incremento poboacional que sofre o municipio coa chegada do turismo, pero dende o BNG denuncian que deixa desprotexido o norte da comarca. E a decisión tomada polo Partido Popular de sacar a ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés e trasladala a Sanxenxo non ten absolutamente ninguna xustificación. E no BNG decimos alto claro que é inaceptável. É inaceptável que se traslade unha ambulancia para atender un aumento de poboación que é evidente que hai en Sanxenxo ou no Grove, pero que non pode ser a costa de deixar desatendida toda a outra parte da comarca, porque que chega a ambulancia desde Sanxenxo a Vilagarcía son 25-30 minutos. E diante dunha emerxencia vital, iso é a diferencia entre a vida e a morte, desgraciadamente. Prado se referiu a 3 sucesos graves rexistrados este verán en Vilagarcía. Un atropelo mortal a comezos de xullo, o infarto dun home de 42 anos que faleceu e o choque entre un patinete e un coche este mes de agosto que deixou grave o condutor do patinete. Casos nos que aseguran dende o BNG a ambulancia medicalizada tería sido de utilidade. Eu non podo dicir hoxe aquí que se a ambulancia estuvera en Vilagarcía e chegara nos 5 minutos que tarda do Hospital do Salnés a Vilagarcía, se lle tivera salvado a vida. O que sí podo decir alto e claro que non se lle deu oportunidade. Pedimos rectificación, que este operativa a ambulancia no Hospital de Salnés todo o ano e que se reforce concellos de alta afluencia de visitantes en toda Galiza e aquí na comarca podemos falar de Sanxenxo ou Grove con outra ambulancia a maiores. Non hai ninguna xustificación técnica, non hai ninguna xustificación de ningún tipo que non sexa unha decisión política. Para abordar esta situación, os nacionalistas reuníronse hoxe co persoal destas ambulancias medicalizadas, profesionais que recoñecen as dificultades que supón este traslado. Estando en la zona de Sanxenxo, tenemos un tiempo medio de 30 minutos para cualquier emergencia en la zona norte. Entonces se ha dejado descubierta una zona, muchas veces tienes emergencias aquí en Villagarcía, en Ailla y tal, y cuando llegas la sensación de 40 minutos a un accidente laboral y decir tardaré 40 minutos en llegar, genera bastante estrés e desazón. Estes profesionais reclaman tamén máis persoal para equipar as ambulancias medicalizadas. Antes estaban dotadas de persoal médico e de enfermaría e de 2 técnicos. As novas, como é o caso da Vilagarcía, contan con un só técnico. De manera que para ir a un tráfico o poder manipular a un paciente hay muchos más problemas. Faltan manos y se deberían hacer dotaciones completas de 2 técnicos, un enfermero y un médico. No como está ahora, que parece una ambulancia low cost, quitando técnicos. Os nacionalistas anunciaron que levarán esta cuestión tanto ao Parlamento de Galicia como aos concellos do Salnés afectados, reclamando á Xunta que rectifique.